Son Branca Villares, pertenzo e levo anos colaborando coa sección de literatura de tradición oral da Asociación de Escritores en Lingua Galega e este ano, xunto con Eva Teixeiro, redactamos este documento que son unha serie de recomendacións para este ano 2025 que vamos a honrar a tradición oral das mulleres. E a cousa dice así. Nas letras galegas do 25 honraremos a oralidade, recoñecer a poesía de tradición oral das mulleres como elemento fundamental na transmisión da cultura e lingua galegas supón unha validación longamente agardada por un amplio tecido cultural de base deste país. Tamén supón un recoñecemento ao importante traballo de investigación e divulgación realizado á marxe das institucións oficiais por numerosas persoas particulares, asociacións e colectivos que permitiron que esta herdanza do pobo chegase ata nós hoxe. A sección da literatura de tradición oral de AELGA ten unha ampla traxectoria en relación coa recuperación e estudo destas manifestacións literarias, que deberán ter a mesma consideración que a produción escrita. Froito da experiencia, propoñemos unha reflexión previa sobre o xeito de abordar a celebración das nosas letras, de cara a futuras programacións institucionais, presencia nos medios e divulgación nos centros de ensino. Este ano, que adicamos á memoria das que nos precederon no verso musicado, a Real Academia Galega personificou de xeito audaz a tradición oral feminina en tres figuras. A figura da muller, na persoa de Eva Castiñeira de Muxía, a complicidade do par de mulleres en Rosa e Adolfina Casás de Cerceda e a pequena comunidade das veciñas da Bergantiñana Mens, representada por Prudencia, Asunción Garrido e Manuela Lema. A oralidade das pandereteiras demostrou ser eficaz na transmisión de cultura e lingua, tamén na conformación da identidade e sentido de pertenza, e merece ser tratada con rigor para tirar o máximo proveito deste ano de recoñecemento e divulgación que temos por diante. Ademais, a coralidade das letras do 25 ven dada non só por 6 mulleres nomeadas, senón por todas as que formaron parte da cadea de transmisión oral. Todas elas contribuíron ao legado deste imbricado patrimonio inmaterial, que son as cantigas tradicionais e populares. Implícitamente, legáronnos o xeito, ese construir comunidade a través da palabra, o verso rápido e a lingua viva. O contexto, a música vocal en comunidade. As pola vila, serás, filandós, ruadas eran puntos de encontro naturais da comunidade nos que a oralidade transitaba múltiples camiños, ora contos, cantigas, romances, traballos, xogos e demais lerias. Nestas xuntanzas, a interacción no baile era tamén un fin en si mesmo e as cantigas coa pandeireta o medio máis rápido, común e económico para que isto acontecera. A súa expresión é popular, cotiá e vulgar, e o seu ámbito privado. Enunciamos estas condicións a modo de valorización. Esa cotidianidade e repetición dela nace a mestría na interpretación vocal, percutiva e na composición. Do popular venlle ser fiel reflexo de tantos elementos da súa sociedade e da vulgaridade ven a súa frescura e atrevemento fronte ao distinguido ou extraordinario. Na excepcionalidade, no momento que a veciñanza podía xuntar cartos, contratábase sempre a un gaiteiro, un dúo, un cuarteto e posteriormente acordeonistas, charangas para contratar finalmente orquestras. Celebrando as pandereteiras, honramos a música vocal femenina e debemos facer unha lectura en clave de xénero, pois tradicionalmente as formacións musicais de maior prestixio e recoñecemento social nin foron as pandereteiras, nin incluíron as pandereteiras. As mulleres cantadoras estiveron tradicionalmente ausentes da esfera pública e foron as grandes esquecidas nos diferentes procesos de patrimonialización de elementos da nosa cultura. De xeito tardío, acadaron recoñecemento a través da espectacularización do folclore, para finalmente chegar ao punto actual, unha resignificación da súa figura e reificación do seu legado, facendo xusto recoñecemento a elas como piar de transmisión de lingua e cultura e conformación de identidade. Tamén se observa nos últimos tempos certa renaturalización na súa práctica, grazas á remuda da oralidade. Non precisamos vestir de gala nin acompañamentos e artificios a música das pandereteiras para celebrar a poesía de tradición oral. O minimalismo musical é aconsellable. A voz da muller debe ser a protagonista. Temos un nutrido substrato sociocultural do que botar man e pensalo de arriba a baixo semella o máis honesto neste ano de celebración.
Sobre o contido formal das cantigas herdadas. Un xeito de abordar o estudo de tipoloxías na poesía de tradición oral son os ciclos do ano ou os ciclos vitais. Ao redor do ciclo do ano temos cantigas de Nadal, panxoliñas, aninovo, xaneiras, reis, entroidos, cantos de Pascua, maios, cantigas de traballo, todo isto segundo a zona e a estación. Arredor do ciclo vital das persoas temos arrolos, primeiros xogos, cantigas, xogos de roda, recitados, rondas, namoros, cantos de boda, brindos, romances, responsos. Mais debemos entender que as mulleres cantaban e compoñían versos non son nestas ocasións, senón en calquera momento e con calquera motivo, acompañando calquera traballo ou tarefa repetitiva e pesada. Así, temos cantos de labradas, cantos de segas, mondadeiras de millo, mazadeiras de liño, cantos de mazalo leite, de andar os camiños. Compre destacar que, debido á espectacularización do folclore, nos últimos anos foronse seleccionando para expoñer e perdurar cantigas de ou para contextos festivos. E estas non son necesariamente representativas da riqueza herdada. Temos un complexo emocionario explicitado nas cantigas de transmisión oral. E este é o momento de reivindicalo. Temos cantigas que falan e transmiten tristura, soidade, pranto, esperanza, xúbilo, medos, arelas. Coa súa entonación e interpretación adquiren unha dimensión que trascende a escrita, a consonancia como esencia da comunidade. Creación e composición como expresión de comunidade. As músicas de tradición oral son unha expresión colectiva do pobo. Hai cantigas que son flor dun día e outras que se repiten e mesturan coas seguintes. Sempre hai unha mestura entre o herdado e o que xorde pola necesidade de narrar algo novo ou polo mero gosto de xogar ca linguaxe e a sonoridade. A propia comunidade regula o que perdura, o que se escolle para seguir cantando, o que vai de boca en boca, percorre distancias e tempos, o que o pobo vai facendo variar para preservar o seu sentido. Sen creación e actualización, só nos queda recreación, un cativo atisbo da riqueza do outrora. Honrar a oralidade é necesariamente traballar a creación e a expresión orixinal e propia, e vivir a experiencia de entoalo en comunidade. O pouso da violencia contra a muller nas cantigas. Moitas coplas de tradición oral reflexan o que hoxe denominamos violencia contra as mulleres. O adoutrinamento está implícito, mais non implica necesariamente a aceptación das violencias, pois as coplas contan aquilo que queremos que sexa escoitado. Pode ser a modo de denuncia, burla, caricatura, ensinanza ou advertencia. A poesía popular ten tamén linguaxe retórica e figurada, os seus propios códigos e tamén contextos. Non é o mesmo unha copla insidiosa nun contexto de entroidada ou desafío entre iguais que noutra cantiga. As nosas cantigas son reflexo do tempo e sociedade que as compón. Non xurdiron con vocación de trascender. Por iso mesmo, non semella pertinente tildalas simplemente de machistas e relegar á propia muller o papel de víctima. Iso sería xulgar coa moralidade do presente elementos do pasado. Pero, sendo nós quen as elevamos a canon cando as seleccionamos para cantar ou espectacularizar, entón si é a nosa responsabilidade explicar debidamente os contextos e tamén as modalidades de violencia. Non aconsellamos obvialas, nin censuralas, senón que recomendamos promover a reflexión e debate sobre elas. Poden ser poderosa ferramenta de educación social e espertar conciencia crítica cara a outros tipos de violencia. Especial mención merecen tamén todas as cantigas herdadas que falan dos oficios de mulleres, muiñeiras, costureiras, panadeiras, taberneiras, criadas e incluso as pandereteiras foron históricamente vilipendiadas pola súa condición de mulleres traballadoras. É tempo de falar de memoria e explorar posibilidades na busca de certa reparación. O castelán nas cantigas. A presencia do castelán nas cantigas de tradición oral ten múltiples causas. A oralidade é permeable e faise eco de modas e influencias no rural e no urbano. E arremedar o castelán foi unha desas modas. Isto documentouse abondosamente no caso das parrandas, pertitorios, testamentos de entroido, por exemplo, que son cantigas sarcásticas, ou no romanceiro vulgar. Mais tamén temos cantigas chegadas de outras zonas da península ou da emigración, que foron naturalizadas xunto coas súas melodías, cadencias e ritmos. A oralidade trascende fronteiras
E o seu carácter lúdico fai que acepte influxos regularmente. Non podemos pensala simplemente como froito dunha subordinación política ou cultural. E tampouco ten sentido negalas ou desbotalas. Pero si podemos e debemos facer unha escolla. Pese á presencia destas cantigas en castelán, as aulas e espacios da música tradicional foron nestes anos bastións de sensibilización e normalización do galego e un medio natural no que a mocidade puido aprender e practicar a lingua e finalmente soltarse a falala de xeito habitual. Así que promoveremos a creación en galego e tamén podemos seleccionar ou desbotar libremente as cantigas herdadas para poder traballar na nosa lingua. Incluso podemos traducir o galego coplas que atopemos en castelán e dicilo con honestidade. Son camiños que se percorreron en ambos sentidos en diferentes momentos da historia. O importante é non desaproveitar este ano de celebración da tradición das pandereteiras para crear novos espacios de normalización lingüística e consolidación de falantes. O perigo da foto fixa. A oralidade nútrese do cotián, é lixeira e fugaz. Non sinte o peso da relevancia ou a coherencia perpetua, porque non ten vontade de trascender. Ten sentido no aquí e agora. Chegaron a nós, na cadea de transmisión, versos sublimes en significante e significado. É recomendable facer pequenos achegamentos ao corpus folclórico e familiarizarse coa linguaxe deste arte da man das mulleres de referencia. Coñecer coplas, entender como se construen métrica e musicalmente, os ritmos bailables que as acompañan, algunhas das figuras poéticas que empregan, posibilidades narrativas, as variedades dialectais e léxicas, todas estas son cuestións relevantes que fan rico e complexo o legado das pandereteiras, pero nas que corremos o risco de nos perder. Corremos o risco de esquecer os principais valores da tradición oral, así que non confundamos a práctica deste arte coa mera selección e reproducción de coplas. Entidades uniformizadoras como a sección femenina percorreron ese camiño e a súa selección, estandarización e espectacularización case matan por completo os valores fundamentais da oralidade. Non nos limitemos a reproducir os sucesos ou a sesudos estudos dos procesos se contamos con pouco tempo. A destreza na expresión oral non se adquire con tediosas explicacións e transmisión de coñecemento en vertical, practícase en horizontal. Celebrar a oralidade é outorgar a palabra. Escoitar, retroalimentarse, contar e cantar libremente o que somos, o que nos move, o que nos divirte, o que nos preocupa. Facilitemos espacios e formatos para que teñan lugar experiencias significativas en torno á linguaxe. Coidamos que estas consideracións serán útiles de cara á patrimonialización da poesía popular de autoría femenina e a oralidade. Agardamos que traian froitos significativos para a normalización lingüística e cultural do país, rachando co desleixo institucional e dando comezo a unha nova maneira de entender a produción oral da colectividade, libre de prexuízos.